Sobre todo, transporte, todo. Hai que utilizar un trator, porque é mínimo. Yo abonado. Nin abonado, nin plástico, nin nada. Empezaron a ver las cancioneras en marcha a Portalante. Tamén unha resolución de 4 céntimos de todo. Pero no escenario siguiente que só se había o mesmo grado de repercusión, nos colocaba xa esa taxón. Agora, mezclase con isto. Exactamente. Esa letra pequena. Totalmente nacional. Con o precio de menos, ao final é o que che queda de margen. Momento complicado. Acordamos conta que a proposta que fixeron de regulación que nos dicíamos que era para que non se firmara por un ano nos aguante. Isto estou dicindo que no Brasil. Por eso. E a 4 meses, hasta o 30 de xullo. Hasta o 30 de xullo, non? Tenemos que comunicarla, pero estoy convencido que vai a hacer tamén o efecto. E ante esa denuncia de competencia desleal, que vamos a facer dende a Xunta de Galicia? Pois, en primeiro lugar, en canto a suba de costes de produción debido á enerxía e os gasois, por exemplo, vamos a pedir ao Goberno de España que reduza os impostos que gravan a enerxía e o gasóleo agrícola, como xa se ten feito noutras ocasións, e que o faga de xeito urxente, de maneira que ese sobrecusto de impostos, pois que, digamos, non repercuta no agricultor e no gandeiro. É máis nun momento no que, como sabedes, é a primavera, pois é cando se traballan as terras, cando se precisan fertilizantes para os abonados, e cando hai un maior consumo tanto de enerxía como de gasóleo. E no ámbito da renovación dos contratos lácteos, pois pedimoslle ás industrias corresponsabilidade. Dende a Consellería sempre dixemos que isto é unha cousa de catro, dos produtores, da industria, da distribución e do consumidor. Pois esa corresponsabilidade que viñan anunciando pois unha baixada, pero esa baixada, se a engadimos aos custes de produción que se están a incrementar, pois é demasiado grande. Entón, pedimos esa corresponsabilidade da industria para que pois apoie aos gandeiros, que sempre é o eslabón máis débil, e ese custe esa baixa nos contratos pois sexa o menor posible. Non podemos entender ese exceso que parece que apuntan algunhas industrias, ese exceso de unha baixada pronunciada nos contratos. Entón, por un lado, trasladaremos ao Goberno de España a importancia de activar todos os mecanismos que teña ao seu alcance para combatir esa competencia desleal dese leite que entra da Unión Europea a moi baixo precio, e iso é competencia desleal con quen o produce aquí en España e en Galicia, que controle os contratos aos que está e os prezos aos que está entrando ese leite. Por a parte de Galicia, estableceremos un plan exhaustivo dende a Dirección Xeral da PAC e do control da cadea alimentaria, un plan específico de inspección tanto dos contratos que se van a asinar como da etiquetaxe dos cartóns de leite que van ao lineal. E que esa etiquetaxe corresponda co leite galego, especialmente no selo galega 100%, e que aí vaia leite producida en Galicia. E é moi importante tamén trasladar, como traslado sempre, ao consumidor, esa mensaxe de que somos todos os que temos que apoiar aos nosos gandeiros e aos nosos agricultores, e que cada vez que vamos a mercar a un lineal, pois que merquemos eses produtos orixe Galicia, que sabemos que teñen a mellor calidade
e é a mellor maneira de apoiar ao sector productor, non? Ese, no caso do leite, pois ese Galega 100% que certifica que é leite producida en Galicia.